Os veciños da Ribeiriña reclamaron solucións ao perigo da dasa na mobilización que percorreu as rúas da Pobra. Tamén se fixo especial énfase na contaminación que dende hai semanas chega ao mar fronte ás antigas instalacións desta fábrica. Fora as ruínas da dasa, este era o lema que encabezaba a concentración impulsada pola Asociación Veciñal da Ribeiriña o Conchido e que percorreu as rúas da Pobra. Secundada por un elevado número de veciños, movilizáronse contra o perigo das instalacións abandonadas da antiga fábrica, da contaminación que está a xerar na ría e polo medo que está a ter a veciñanza. 22 anos levamos en a Ribeiriña e o Conchido vivindo coas ruínas da dasa e penso que a ningún colectivo veciñal lle gustaría vivir coa incertidume de pasear pola súa zona e non saber se lle vai a caer un cano, un cristal, se vai a ocurrir un incendio, se nos podemos vaiar nas nosas praias. Fai 3 semanas empezaron uns verquidos de fuel e aceite ao mar. Os concellos veciños tamén están sendo contaminados. O sector pesqueiro, os bateeiros. Xa non só se trata dun problema de a Ribeiriña e o Conchido. Estamos fartos de mentiras por parte de todas as administracións, do Concello, da Xunta de Galicia, da Demarcación de Costas. Queremos solucións. Fixo unha petición para todas as administracións que se senten a negociar entre todas as partes responsables para poñer fin a esta situación. Que se derruben as ruínas da dasa, que deixen a Ribeiriña e o Conchido vivir tranquila despois de 22 anos de medo, perigos, incendios, contaminación. Estamos cansos e aínda estamos máis cansos de ter que escoitar como a Xunta de Galicia di que é algunha sabotaxe. Señora concelleira da Xunta de Galicia, non se trata de ningunha sabotaxe. Señor concelleiro de Medio Ambiente da Pobra do Caramiñal, chegou vostede a Ribeiriña ao Conchido despois de 3 semanas de vertidos. Exerzan o seu traballo, fágano ben. Quen está día e noite, chova ou vente ali, somos os veciños da Ribeiriña. Quen temos o problema somos os veciños da Ribeiriña. Estamos cansos. Este colectivo veciñal está canso de mentiras, de perigo, de non poder ir polas rúas da súa aldea con tranquilidade. Apunta que ningunha das administracións sabe a ciencia certa de onde proceden os vertidos de fuel e afirma que non se queren facer responsables do gran problema que hai. A terra da nosa aldea está contaminada, os vertidos son diarios, a mancha cada vez é máis grande. Poñédelle solucións, nós non somos os profesionais, sodes vós, non somos nós os que cobramos, sodes vós. Estamos cansos, queremos solucións. Valóranse diferentes opcións como punto de orixe dos vertidos. Que o vertido pode proceder dos tantos e tantísimos depósitos de fuel que hai dentro da dasa. Todos son mentiras e nadie vai saber de onde procede o vertido ata que se levante todo. E nadie quere correr con ese marrón, porque custa moito. E no caso de que ese vertido procedese das antigas inmediacións da Once de Oro, malversaríanse 3 millóns de euros, porque supostamente nos venderon unha zona totalmente rexenerada. Que se levante outra vez o terreo, que se investigue de onde veñen eses verquidos, si da dasa, de la Once de Oro. Non queremos vivir nunha zona contaminada, non queremos chegar ao verán e non poder ir ás nosas praias porque o fuel chega a elas. Non queremos afectar ao sector pesqueiro, aos mariscadores, aos bateeiros. Non é o noso problema, é o voso problema, Concello, Xunta de Galicia, Demarcación de Costas. Atopade unha solución xa. Os veciños reuníronse na Praza Alcalde II Durán, onde comezaron a facer ruído para que se escoiten as súas demandas. Logo comezou a manifestación que percorreu as rúas pobrenses para acabar fronte á Casa do Concello.